En Ribeira, unhas 80 embarcacións iniciaron a campaña do polvo tras 2 meses de veda. Aínda que levou bastantes horas, nestas primeiras xornadas a maioría volvían a Porto co tope de capturas, fixado este mes de xullo en 35 kilos por embarcación e tripulante. Empezamos con moito mal tempo, tamén moito vento do nordeste, igual que hoxe. E, bueno, o primeiro día nunca é prueba, non? Pero, bueno, polo que nos din os mariñeiros, pois, a maioría colleron casi o tope, todos. Faltou algún kilo e así, pero, bueno, ainda foi unha xornada que se entrampou bastante ben. Na primeira xornada descargáronse na lonxa de Ribeira máis de 5.600 kilos, cun prezo medio de case 13 euros. Nos, o primeiro precio foi a 13,90, primeiramente, e a última 9,80 tamén. Entón, bueno, un precio medio de casi 13 euros, que era un pulpo bastante bo, e xa che digo, polo precio de momento non hai queixa. Tras este arranque de campaña, condicionado sen dúbida pola forte presenza do Nordés, as perspectivas non son tan optimistas como o pasado ano, aínda que haberá que agardar as próximas xornadas para ver como evolucionan as capturas. Son cifras similares, o que pasa, bueno, que iso depende moito das embarcacións os topes son os mesmos que todos os anos, de que se dediquen ese día a iso, non é? Pois depende tamén a cantidad de xente que teña cada barco que se dediquen ao pulpo, non? Pero, bueno, vemos que non é o mesmo que o ano pasado en pouquiño tempo, a mañán xa estaban os barcos descargando ás 11 da mañán, ás 12 da mañán, e este ano pois tiveron que esperar hasta a última hora, hasta a hora de vir para a terra, non? Polo que se falan os mariñeiros, contase que non sea unha cosecha la moi boa, esperemos que cambie o tema, pero bueno, polo que din eles, que xa non se vía moito pulpo nos aparellos tampouco é así, que se cree que non vai a ser unha campaña como a ano pasado.